O Concello de Rianxo está á espera de que 2 mestres deixen as vivendas dos mestres para poder habilitar 8 vivendas de emerxencia social. O Concello de Rianxo presentou unha solicitude na Xunta para acollerse a unha subvención destinada a rehabilitar vivendas para polas a disposición de persoas en situación de emerxencia social. A intención do Executivo rianxeiro é utilizar esta subvención para rehabilitar as vivendas dos mestres. A planta baixa destinaríase a uso social comunitario e a planta superior a vivendas de emerxencia social. Está preparado o proxecto, un proxecto que no seu conxunto vai a 214.000 euros de remodelación prácticamente integral desas vivendas que neste momento están moi degradadas e necesitan uns arranxos moi importantes. Entón, vaise destinar aí, ou intentarase destinar esa cantidade. Os baixos quedarían como uso social e comunitario e dispoñeríamos de 4 vivendas, que é o que pretendemos poñer no que é o pequeno patrimonio de vivenda de emerxencia social para sair ao paso de situacións puntuais de familias ou de persoas que necesiten unha vivenda de alugueiro a baixo prezo. A idea é solicitar esa subvención e, de ser o caso, incorporalas e poder realizar esa actuación. É importante por iso, porque serían as primeiras que permitirían a familias en situación de desfavorecidas ou en situación de emerxencia ter un lugar que neste momento non dispoñemos. De momento, 6 destas vivendas xa foron cedidas ao Concello, pero agora están á espera que 2 mestres decidan deixar de utilizalas para poder facerse coas 12 e así poder destinar 8 delas para ser utilizadas por vítimas de violencia de xénero, familias desafiuzadas ou con outros problemas. O proxecto elaborado ascende a 214.000 euros. Os primeiros pés eu creo que os temos desde o momento en que podemos acceder ás 6 primeiras. Faltan 2 profesores que sosteñen que viven aí, cando realmente é uso esporádico e algunha prácticamente o único que fai é comer, e iso nos está impedindo acceder a 6 vivendas máis que poderíamos incorporar a este proxecto. Pero, todo se andará, agardemos que este anacronismo que é que a día de hoxe se poñen os concellos vivendas para o profesorado, digo anacronismo porque ven dunha lei franquista, que nos impide, en vez de as 6 que xa temos, encontrar maneira de actuar nas outras 6 vivendas que é o que nos gustaría para ter un total de aproximadamente 8 vivendas disponibles. Hai que conformarse coas 4 primeiras, agardemos que mude a situación. Rianxo non conta de momento con vivendas deste tipo, malia estar accedido ao programa Vivendas Baleiras da Xunta. Hai un paquete que forma parte das vivendas que os bancos poñen a disposición da Xunta. Magoadamente en Rianxo non hai desas vivendas, si noutras localidades, a ver se tamén se produce algunha boa nova nese sentido e se poñen máis vivendas a facer así. Non para situación de emerxencia, pero sí para uns alugueiros controlados. Tamén sí que temos varias familias que están agardando que haxa tamén pisos en Rianxo que rebaixen as súas expectativas de cobro e que sí que de alguna maneira se poñan a disposición da xente con baixos recursos para que coa subvención e o aval da Xunta para que faga ben o pago de pequenas intervencións ou ben o pago de parte do alugueiro, que poidan poñelas en beneficio da xente. En todo caso, nós con estas sí que as poñeríamos dentro desa bolsa de alugueiro para disposición da xente con menos recursos en Rianxo. Hai varias familias agardando por este tipo de vivenda en alugueiro en Rianxo.